puido ser un home en continua evolución, e facer o que fixera falta segundo a situación. El puido ser un ultra de uniforme, si señor, e agora un apóstolo do consenso da comisión. El puido ser un mestre, un escritor, ao que apartaron das aulas os que dictaban a sin razón. Puido facer carreira propagandista agitador e acabar como ministro da transición. Puido ser un tipo listo, un escritor, y ofrecerse voluntario como delator. El puido querer un suizo para castelar y aceptar despois medallas e parabéns. El puido ser Víctor Liz. Total, ninguén sabe quen era ese tal Víctor Liz. El puido vivir ameazado toda su vida, o ser aventaxado colaborador. Puido ser o patrón do ave sin puerto, ou un dos fondeados na ría de Aldán. El puido ser quen apuntou a cabeza de quen queirades, ou a Juana Capdevila, ou a Ángel Casar. El puido ser un asasino da peor clase, e ter o seu nome, rúas, colexios e hospitais. El puido ser calquera e actuar con decisión. El puido elixir, pero non tiña opción. Non tiña opción. Puido ser o director do penal de San Simón e acabar fusilado por extorsionador. Incluso puido ser un militar leal e ser outra víctima da xustiza ao revés. Todas as injustizas nunha paisaxe lunar. As injustizas nunha paisaxe lunar. Todas as injustizas nunha paisaxe lunar. Todas as injustizas nunha paisaxe lunar.